Sabías que o Reino de Galiza foi o primeiro reino medieval de Occidente? Data nada menos que do ano 411, cando o xefe suevo Hermerico funda un reino na provincia romana da Galaesia. Os suevos foron un dos povos xermánicos que penetraron no Imperio Romano durante a longa crise que o levaría á súa fin, como os alanos, os vándalos, os francos ou os godos. Ao principio, os suevos eran unha minoría invasora que tomara o poder pola forza, mas co paso do tempo vanse acabar mesturando coa poboación galaico-romana. Así, o terceiro rei suevo, Requiario, xa naceu na Galaesia e practicou o catolicismo. Para coñecer este período contamos con fontes moi interesantes, como as crónicas escritas por Idacio de Chaves ou Paulo Orosio. Pero a personaxe máis relevante do reino suevo foi Martiño de Dumio. No seu texto sobre a corrección dos campesiños narra unha serie de costumes dos galaicos da época que non encaixaban coa súa visión estrita do cristianismo. Por exemplo, relata que a xente lle gustaba casar os venres porque era o día dedicado á deusa do amor, Venus. Que fai entón? Pois mudarlle o nome aos días da semana. Segunda-feira, terza-feira, a contar desde o domingo, que é o día do Señor. Outro documento interesantísimo é o Parroquial Suevo, que enumera todos os bispados e parroquias do reino, como esta de Posmarcos. Entre as cidades principais sinálanse Lugo, Ourense, Iria, Tui, Astorga, Porto ou Coimbra, ademais da máis importante de todas, Braga, que era onde residían os reis. O Parroquial Suevo tamén deixa saber que na Mariña se asentaron un grupo de celtas bretóns, escapando da entrada dos povos xermánicos en Gran Bretaña. O seu líder chamábase Maelok e contaron até cun bispado propio. O reino suevo dura 174 anos, o que o converte nun dos máis estables no seu tempo. Mais no ano 585 é conquistado polos visigodos e chega á súa fin. Aínda así, non desaparece de vez como entidade política, pois a documentación indica que os visigodos controlaban 3 territorios diferenciados: Hispania, Galaesia e Setimania. Última curiosidade: os suevos levaban un peiteado moi particular que consistía nun carrapito enroscado no alto da fronte. Animaste a volver a poñelo de moda? Se cadra non ten moito éxito, mas iso é outra historia.